A Concellería de Cultura noguesa ven de dar un pasiño máis cara á promoción dos artistas locais e faino a través da creación dunha plataforma digital, Habelos Ainos. Nela, o artista ou grupo en cuestión, pertencente a distintos ámbitos, como poden ser a música, o teatro ou a fotografía, entre outros, pode explicar o que fai, servindo ademais de escaparate para a súa futura contratación. O que queríamos especificar con esta plataforma era que todos os artistas de Noia, que son moitos, de moitísimas facetas, puderan poñer o seu currículum, a súa obra, os seus cachés, todo para que realmente houbera unha axuda máis directa e máis próxima, non si cabe, porque creo que é unha forma de axudar. Por exemplo, a nós sucedíanos en moitas ocasións que tiñamos que mirar un grupo de gaitas ou un grupo de ou un pintor ou, bueno, o que realmente as necesidades que tuéramos no departamento e sempre ibas ao local, non? E cando ti non tiñas esa necesidade, pois o que facías era metíaste pois en internet para saber quen estaría libre e en que momento, non? A proposta xorde do ámbito local, aínda que a idea é que poida estenderse tamén a outros concellos veciños. Eu creo que habendo unha plataforma de todos os concellos iremos moitísimo máis fortes. Creo que esta proposta se lle vai trasladar aos alcaldes e aos concelleiros de todos os concellos limítrofes para que realmente apostemos porque todos seamos conscientes do que temos en cada concello, non? Eu, en vez de posiblemente contratar un grupo para unha actuación e que igual acabo, perdonado o localismo, pois contratando con un grupo de Ourense, pois igual non sei, que igual en Rianxo ou en Boiro ou en Muros, pois hai un grupo desas características, non? Aqueles artistas interesados en formar parte deste novo portal xa o poden facer a través da propia páxina habelosainos.com, enviando a solicitude correspondente. Din que a unión fai a forza.